Os amantes do viño volverán a Vila García para gozar cos caldos de todo o mundo. Na vila terá lugar a celebración da 5ª edición de Castes, o Festival de Viño Independente. Nesta ocasión participarán máis de 70 viños. Sobre 10 chegadas de champán, porque tuvo problemáticas para desvincularlas dun día para outro, pero puxenos no mesmo día da feira para que vexan tamén un poquinho o panorama galego, ao fin e ao cabo do viño. Pequenas bodegas, medianas bodegas, todas con unha única premisa, calidade. A feira comezará o día 23 de novembro cunha precata con todos os viños participantes no Castes. De aí sairán os viños gañadores da edición. Esta non será a única competición da feira, xa que o domingo terá lugar unha cata internacional cun xurado profesional. Este xurado que vai facer vai haber un xurado líder, que é o Tomás Ucha, que vai facer a selección de viños. Vai haber sobre uns 28 equipos de 3 persoas, vale? Un aberto internacional, cata por equipos neste caso. Vai ser algo moi bastante potente, como outros anos se fixo José Aragunde, que este ano quere participar, que gusta disfrutar tamén do tema, pois deciden conformar así un xurado aparte. O Castes inclúe obradoiros e talleres durante toda a semana. O domingo, ademais, tras a entrega de premios, terá lugar o Wine Fest, con actuacións en vivo e zona gastronómica. Unha feira que pon a Vila García no primeiro nivel do sector vitivinícola. Pero este Castes que se está convertindo nunha referencia para moitos bodegueiros, para moitos sumiliers, para toda a xente que traballa no mundo do viño, pois o Castes supón unha referencia xa inexcusable que centra a importancia de todos os viños de moitos lados, pero principalmente seguro o viño galego, pois é unha cita na que todos os profesionais do sector da uva pois se centran e poñen as súas miradas en no que supón Castes e o que supón en Vila García. A feira non rematará o día 28. A fin de semana seguinte, o 5 e o 6 de decembro, terá lugar o túnel do viño con todos os caldos da feira. A entrada é gratuita, pero require de inscripción previa. Dende a organización do Castes, advirten que a programación aínda non está pechada e pode haber máis sorpresas.